O ano pasado tivemos unha idea un pouco tola. Unha idea que moitos non entendían. Pero entre risas, nervios e ganas de pasalo ben, fixemos historia. Naceu a primeira gincana de cortacéspedes de Belouzás. Un día inesquecible, un día que quedará para sempre na nosa memoria. Pero isto non rematou aquí. O próximo, 18 de xullo, volven os retos, volven as emocións, volven as risas e, sobre todo, volven a arrancar os motores. A historia continúa. Belouzás está listo. E ti?